Rápidamente, un pouco a parte máis artística desta terceira edición do Son da Estación, que, como ben decía o director da xencia, está consolidado. É un auténtico luxo para Valdeorras ter un evento destas características con artistas galegos consolidados, ademais de balde, con entrada gratuita. Este ano vai ser o bo, porque o primeiro ano tivemos unha tormenta tremenda, o ano pasado os incendios nos moveron para outubro, entón eu creo que este ano ten que ser o definitivo, o que sairá todo rodado. No puramente artístico, pois temos un cartelazo, temos a Baiuca como cabeza de cartel, que é probablemente o pioneiro en mezclar os sons tradicionais, o folk, coa electrónica, e que ademais ven con unha proposta en directo, con banda completa, con 6 músicos en directo, con visuais, con moito vídeo, unha iluminación moi traballada. Vai ser, sen dúbida, un concerto espectacular, e ademais Baiuca é a primeira vez que vai estar por Valdeorras, así que moi contento por esa banda. Despois Nadadora, que é unha banda que nos primeiros 2000 foi un referente no indie nacional, e pararon fai 15 anos e retomaron neste 2026. Somos moi afortunados de ter a Nadadora este ano no cartel do Son da Estación, porque van facer moi pouquiños concertos, e un deles vai ser aquí para presentar o seu último disco. Luis Fercán, que é probablemente o máximo exponente da música de autor en Galicia, ao final, bueno, con moita repercusión en territorio nacional, moita repercusión en Latinoamérica. Luis Fercán acaba de sacar disco en febreiro, e achegará a súa música de autor, ademais tamén en formato banda completa, que Luis adoita a facer máis formatos acústicos, máis íntimos, pero aquí, por sorte, teremos a banda por completo. E por poñer a guinda deste pastel tan chulo que é o Son da Estación, o talento local, que é algo que sempre temos en conta na programación, tanto na primeira edición con Abertal, na segunda edición con Green Angels, este ano Navegando a Barlovento, unha das bandas pois con máis traxectoria en Valdeorras, que levan xa casi 20 anos. E logo, facéndonos bailar entre os artistas, e para finalizar, Kilbir DJ, que é unha veciña que nos traemos de León, que estaba no cartel do ano pasado Son da Estación, pero con esa reprogramación non puido asistir finalmente, entón nos quitamos aí esa espina e estará Kilbir. Entón, bueno, creo que quedou un cartel moi completo, moi dinámico, moi para todos os públicos, e repito outra vez, de auténtico luxo. Así que, bueno, agradecer unha vez máis a Xunta, a Xencia de Turismo de Galicia, a Merelles, por darnos esta oportunidade de ter na rúa en Valdeorras un cartel tan chulo como este.